A la entrada de este pueblo hay una piedra redonda donde se sientan los mozos cuando vienen de la ronda. Pola vila pasábase ben porque bailábase, cantábase, facíanse juegos, facíase todo. E a juventú bailar o suelto e cousas desas, pois eu metime tamén a bailar. Había moita armonía porque a juventú toda se unía, bailaban, facíase festa en cualquier sitio. E tamén bailabas? Sí, máis ben ou máis mal, cada un pro gasto del. Era de ver bailar uns aos outros, que naide foi a ningún colegio. Conservei eses puntos, aprendín algúns de miña avoa, tiña 70 e pico de anos e eu facíalle bailar comigo. Nas castañas e a eso había xente que era aficionada a cantar a tonada asturiana e entón eu fun copiando eso. Na miña época cedías o baile. Ao mellor nunha pieza pois bailabas con 4 ou 5 personas, igual de parte de home como parte das mulleres. Quen che ensinou a tocar a pandeira? Ai, de ver uns aos outros. Iba a Becerría, compraba unhas cintas destas de asturianos, e a eso, e puñías, fun empezando a cantar e... En estas xuntanzas musicais tocábanse outros instrumentos? Non había. Aquí deitaba ir un gaiteiro nada máis, acompañado con redoblante, que chamaban a caixa, o tamborín. Para a juventud toda do pueblo había unha pandereta, bella. Foronse metendo outro tipo de instrumentos, acordeón, clarinete, instrumentos que foron chegando e se foron incorporando a tradición. O que pasa é que o tema de tocar ao mellor dunha zona é diferente a tocar de outra. Esta incorporación, no caso concreto de Cervantes, foi moi tardía. Nos anos 70, 80, seguía sendo gaiteiro solista, o pandeira. E entonces no pueblo escotábamos un diñeiro e facíamos unha festa entre os veciños. Traían o mixo, que chamaban o mixo, e outro que había aí en León. Oi, cando oíamos a gaita xa, para nós era xa a riqueza máis grande. Se sintes unha gaita, un gaiteiro que toque ben, iso, madre mía, iso, bué. Coea, o da venta, había varias xente que se dedicaba a salir, tocar. O bailar de Cervantes, en canto a Moliñeira, ten unhas características que son diferentes ao resto de Galicia. Lugo, Navia de Suarna, Fonsagrada, son bailes moi parecidos, pero, sin embargo, exactamente tampouco non son igual, porque os bailes de Navia igual son máis apurados as piezas que son aquí pola zona de Cervantes. Empezan os puntos desplazados, os diantes detrás desplazados, e tamén hai moitos puntos de facer aires, non? E sempre, ou casi sempre, rematan con tacón punta. En canto a xota, empezan con punta tacón moitos puntos. E algo que en outros sitios de Galicia non é así. Porque ao mesmo tempo que aprendéis a bailar, unís a xente dos pueblos que non morra, non o deixar morrer, sempre para arriba.